Xa hai data de apertura para a campaña do Percebe en Aguiño. Os profesionais poderán capturar esta especie a partir do 2 de xullo. O mes de abril foi o último no que se veu Percebe na lonxa de Aguiño. A agrupación pechou a súa extracción ao finalizar a campaña do ourizo para protexer o recurso cara ao verán, época na que este crustáceo que medra nas pedras ten un gran valor. Logo de 2 meses en actividade, regresa o rei do marisco á rúa aguiñense, xa que o martes 2 de xullo ábrese a extracción na zona norte. E, bueno, a campaña esta ben marcada porque é unha campaña moi ansiada e esperada, porque con motivo da escasez de ameixa, que a xente casi leva desde que se cerrou o ourizo, incluso antes, os que non teñen ourizo, con ingresos mínimos. E, bueno, esta campaña, como repito, ben marcada por eso, está unha campaña moi deseada. Deseada porque, bueno, están as esperanzas postas para os mariscadores poderen avanzar algo económicamente, porque hasta aquí, a ameixa como vai en declive, os ingresos foron mínimos. Dende a agrupación agárdase que este verán a campaña do Percebe sexa boa. Mellor que o ano pasado fomos mirar as pedras, habrá 15 días, e, bueno, hai algo máis de cantidad que o ano pasado, que sí, teño que destacar que bueno, estivemos aplazando ano tempo, porque viña o Percebe era bastante medianeiro. E, bueno, aí sí que teño que destacar que o aguante da xente, porque a presión era grande e outros anos só tiñanos aberto antes. Pero este ano, por eso, como o Percebe era dun tamaño medianeiro, pois estuvemos esperando. Outra circunstancia que tiveron en conta foi a alta presenza de Percebe que había no mercado, o que non garantía bons prezos nas poxas. A apertura vai a ser con mareas que non son moi boas, de un 10, o martes iremos de 7 da mañán a 9. E a ver, esperemos que os precios acompañen, e a ver que todo sala ben. Irán mariscar 130, máis ou menos, percebeiros e percebeiras desta entidade, irán mariscar, e a ver como sale. Nesta ocasión, a zona na que traballarán os máis de 100 percebeiros que se sumarán á campaña está comprendida entre Punta Falcoeiro en Couso ata Río Sieira. A apertura que se fixa co verán e coa chegada de turistas, o que garante prezos relativamente bons nen lonxa. Agora, no verán, están as esperanzas postas aí no Percebe, porque non aínda que non há Percebe en todo Galicia, senón de que, bueno, que os demais recursos non están no seu mellor momento. A ameixa non hai, o pulpo, bueno, está en vida, vai haber ora, pero, bueno, pero sí, o mercado agora no verán cos turistas necesita produto, e sí é cando máis valor alcanza, en julio e agosto, é cando o Percebe vale ben. Aínda que ata o momento das ventas non se saberá os prezos que poderán alcanzar o Percebe, xa que todas as confrarías que o traballan teñen tamén aberta a extracción. Eu falei con Corme, bueno, con Coruña, e así están andando a el. E, bueno, eses días que o mar era moi bo, o Percebe había moito no mercado, e o precio non é o que querían, pero, bueno, esta semana, como xa o mar colle unha volta e as mareas non son boas, contamos que sea unha boa semana de precios, e pode haber. A partir do martes, o Percebe protagonizará novamente as vendas na lonxa de Aguiño.